música como David, oímos la misma terra das beiras do Sil, e digo-vos que ali no interior da Galiza, este 25, tamén se van a abrir las anchas alamedas por donde pasará el hombre nuevo, como sucedeu nas cidades cos alcaldes que aquí temos sentados, como sucedeu este maio de 2015. Eu levo toda a campaña cunha caixa que xa non vos vou ensinar. É unha caixa que está por aquí, que é a caixa que considero o señor Feijó que nos debe dar as mulleres para que nos animemos a ter fillos. O señor Feijó debe saber que as mulleres non precisamos que nos animen a ter fillos. Precisamos servizos, precisamos traballo, precisamos vidas dignas na nosa terra. Ese é o que precisamos. Falando de cuidado, sendo unha muller, como non, porque xa sabedes que somos as mulleres as que máis nos ocupamos desa parte tan invisibilizada pero tan necesaria para manter a vida, para manter as sociedades, o que fai que estemos en pé aquí, ese traballo de tantas mulleres anónimas que non recibiron cartos por él. Por iso, en Marea leva no seu programa unha estrategia de socialización de cuidados, para que nunca máis haxa, sexa ese un nicho de traballo ultraprecario, sexa un nicho de sumisión das mulleres. Por iso, sabedes que para iso os coidados hai que visibilizalos, e por iso tamén en Marea leva no seu programa unha proposta de memoria histórica específica das mulleres. E quero hoxe aquí, xa que estamos nesta praza, lembrar a unha muller da miña terra, Lucía Fidalgo, que no século XVII vivía, malvivía como podía, e tiña que exercer a prostitución para poder vivir. Foi aquí nesta catedral condenada por bruxería. Por iso, como nos reclamamos as netas desas bruxas que non poideron queimar, por iso lembramos aquí a Lucía Fidalgo e dicimos que por elas, polas que foron, pero sobre todo polas que estamos aquí e polas que serán, polas nosas fillas, queremos un país xusto que nesta hora, nesta terra, neste país, agora mesmo o representa en Marea e o representa Luis Villares. Pode significar moitas cousas, pode ser a metáfora da desfeita, a metáfora dese goberno que xa está desfeito porque non ten legitimidade social, pero tamén pode ser a caixa de Pandora, un mito patriarcal, por certo, que non imos agora contar, pero na caixa de Pandora escaparon todos os males do mundo, pero quedou unha cousa guardada, quedou a esperanza. A esperanza, como dixen, a esperanza de En Marea, a esperanza de todas e todas vós, porque non sodes ninguén de vós menos que os que estamos aquí sentados, nin menos que a persoa a que vou presentar. Falábamos de xustiza, falábamos de esperanza, de abrir esas anchas alamedas. Aquí, Martiño Noriega, abrí unas en Compostela e con el vos deixo co voso alcalde. Boa noite, Compostela.